no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. En Rianxo, un dos principais portos da Arousa, con barcos censados que se dedican a este tipo de arte, non as teñen todas consigo. A volandeira segue a ser a principal especie e a que salva un pouco a campaña. No primeiro día capturáronse uns 3.000 kilos, cun prezo medio que rondou os 2,37 €. Na xornada deste martes apenas 800 kilos, debido tamén ao mal tempo e de que moitas embarcacións xa non saíron a traballar polos avisos de temporal no mar. A actividade veuse ademais condicionada neste inicio de campaña polo peche de dúas das principais zonas de traballo, a consecuencia dos elevados niveis de chumbo. A ver, o primer día que foron temos dúas zonas que están pechadas, dúas abertas, na zona que máis estuveron traballando foi na de Puebla. A verdade que o primer día a maioría da xente que foi traballar, que foron 31 barcos, colleron o tope de 50 kilos por persona. A verdade que, polo que din eles, que en esa zona que hai algunha volandeira, pero bueno, ao ser tanta cantidad de barcos nunha mesma zona, vai durar pouco. A ver o que pasa agora no resto das zonas, se nos abren, podemos traballar con normalidade xa en todas as zonas. O resto de especies apenas tiveron incidencia na rula rianxeira. No primeiro día de actividade, 118 kilos de chopo, 430 kilos de faneca, 40 kilos de nécora e 13 kilos de polvo. O resto do recurso falan que de nécora non hai moita, pero bueno, non traballaron, a verdade que non estuveron traballando moito, foron á volandeira, a maioría dos barcos vironse para terra. Esperemos que estes días, así como vai avanzando a campaña, que teñan a opción a poder, que dé tempo, a ir á nécora e ir a outras especies. Pero bueno, polo que falan non hai moita nécora nin moito chopo por hora. A maioría dos mariñeiros mostrou tamén a súa disconformidade polo feito de prohibirlle, despois de ter capturado os topes de volandeira na zona aberta, poder desplazarse a outras áreas para seguir traballando con outras especies. Fueron os guardacostas dicindo ya a xente que non podían traballar nesa zona por ter volandeira a bordo. Dentro do seu ten a súa lógica porque pode haber o caso de que poida algún barco ou calquer cousa que poida meter volandeira no medio da outra e sería o que é a perdición para o sector porque desa forma pecharían todas as zonas e non poderíamos ir a volandeira. A pesar de que aínda é moi cedo para sacar conclusións ou atoparnos nos primeiros días do inicio da campaña, todo apunta a que será un mal ano para a flota do Bou de Vara, que deberá prolongar a súa actividade ata marzo. A maior parte das embarcacións optaron por faenar nos bancos da Insua e de Coroso. Ali constataron a presenza de marisco, posto que en algo máis dunha hora xa estaban en terra cos topes. De momento, o primeiro día veuse ben, boas capturas, pero bueno, é o primeiro día. De aquí a que vai pasando a semana, irase mirando. Pero ben, de momento contentos. Non é como os anos anteriores, pero sí, ben, por agora é o primeiro día. Esperemos que siga así. Non sei, na Insua. Aí é ben, collemos rápido e nada, a ver o que dura. Aínda así son moitos os mariscadores que non auguran unha boa campaña, posto que non creen que haxa marisco en abundancia de cara aos próximos meses. En principio pouco. O tamaño non é malo, pero non hai moito. Ou polo menos na zona que estuve eu. Hai que mirar, ainda é o primer día, hai que mirar moitos sitios ainda. Pero sí. A campaña empezou bastante floxe, pero o tempo non acompaña tampouco a ir a outros lados. Hai que ver o resto dos días, a ver que pasa. A campaña, non é o primeiro ano que vimos aquí e de momento non vemos que sea moi frutífera, pero bueno,
Vemos que hai pouco marisco, hai algo de calidad, pero non se espera moita cousa. Para máis na ameixa branca, despois na roja ainda non sabemos como virá, pero de momento non se ve que sea unha campaña moi frutífera. Marisco non hai moita cousa. Non, moito... A ver, a mesa non é moi grande, pero bueno. Confían en que os prezos repunten ao longo deste mes ante a alta demanda das conserveiras e a boa calidade do marisco, con moita ameixa de primeira. Esperemos que repunte un pouquiño, porque agora non é que a estean pagando moito, pero tampouco non estaba saindo unha ameixa de calidad. Agora esperemos que con esta calidad que repunte un pouquiño o precio. Pero que como queren pagala, diz que teñen ganas dela, estaban esperando por ela, porque a de noia non lle vale. A ver. A Confraría de Arousa dispón dunha nova embarcación para loitar contra o furtivismo. Custou 50.000 euros a través dunha axuda de fondos europeos para o PP20. O barco incorpórase á flota coa que o Pósito Insular tenta protexer as zonas marisqueiras. Ata hoxe dispoñían de 2 embarcacións. O que distingue a esta das anteriores son os seus avances tecnolóxicos. Esta lancha ahora mismo é para apoiar máis o reforzo, ter maior presencia nos bancos marisqueiros contra o furtivismo, xa que as lanchas que temos son moi antiguas. Esta lancha é unha lancha moderna na cal vai dotada de un radar, vai dotada dun GPS plotter, vai dotada dun HF. A estas características de última xeración hai que engadir que a embarcación permite tamén facer traballos de pesaxe e de almacenaxe a bordo. Son as básculas modernas que hai, no cal esas básculas rectifican o movimento do mar e poden ir co peso máis exacto para a terra, é dicir, vais a facer un clasificado a bordo, un pesaje, vais a facer un etiquetado e o marisco vai a ter unha mellor trazabilidade á hora de chegar á lonja e pasar polas clasificadoras que temos ali. No acto de botadura da embarcación no Varadoiro do Xufre estivo presente a conselleira do mar. Rosa Quintana puxo en valor o traballo levado a cabo pola Organización de Produtores da Illa, a través da que se conseguiu xestionar a axuda que permitiu facerse con este barco. A titular de mar salientou que esta é a primeira embarcación destas características nas costas galegas. É unha embarcación pensada e diseñada para conseguir aforro enerxético e reducir tamén os niveles de contaminación no medio mariño. Quero decir que o propio sector pesqueiro, marisqueiro e acuícola é o máis interesado en preservar non só os recursos, sino tamén en conservar da mellor maneira posible o medio ambiente. E por iso todas as inversións que se están facendo tenden a conseguir unir eses dous aspectos. A nova embarcación servirá para incrementar a ofensiva contra o furtivismo, unha actividade que, segundo explican dende a Confraría, é especialmente problemática nos bancos da contorna da ponte e na zona sur da illa. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O temporal que azouta estes días a nosa contorna deixa tamén outras incidencias no mundo do mar. Ademais de impedir os labores habituais de pesca e marisqueo, con parte da flota amarrada, o mal tempo parece que favoreceu a aparición da toxina lipofílica na ría de Muros Noia. Neste caso a zona afectada é a B, que concentra medio cento de bateas. O Intecmar xa notificou onte aos profesionais que habitualmente traballan nesta zona o peche cautelar da mesma, prohibindo a extracción de mexillón ata que non remitan os niveis de toxina. Por outra banda, as confrarías de Rianxo e Cambado seguen á espera da apertura de 2 zonas de extracción de volandeira, que a día de hoxe continúan pechadas debido aos elevados niveis de chumbo. Un peche que está a condicionar en parte o inicio da campaña do Bou de Vara. Está previsto que o Intecmar dé a coñecer este venres os resultados das últimas análises realizadas nestas 2 zonas. Se os informes saen negativos, procederase inmediatamente á súa apertura.
Falamos agora do 6º Congreso de Sustentabilidade Social e Económica do sector pesqueiro, celebrado esta semana na Coruña. A aposta da Xunta de Galicia pola formación é clave á hora de garantir unha pesca sustentable e rendible. Así o manifestou o presidente autonómico Alberto Núñez Feijóo no acto de inauguración do 6º Congreso. Incrementamos máis dun 4% os fondos de formación nos últimos orzamentos que estamos aprobando no Parlamento. E este feito nos permite decir que dende o ano 2015 levamos incrementados os fondos de formación un 35%. Esta aposta pola formación como chave para asegurar a remuda xeracional non só defendida pola Xunta, senón por as autoridades europeas. O Programa Operativo do Fondo Europeo Marítimo de Pesca 2014-2020 concede a Galicia 7 millóns de euros para a formación no sector náutico pesqueiro. En resumo, contades co noso apoio para construir un sector máis rico en formación, máis rico en experiencias e máis rico en coñecemento. Núñez Feijóo referiuse tamén á asignación de cotas nas augas do Cantábrico Noroeste, cuxas modificacións realizadas nos últimos anos no plan de xestión permitiron aumentar o seu rendemento, incrementándose nun 21% as descargas. Incidiu na importancia deste caladoiro para a nosa flota, posto que o 96% dos buques con base en Galicia faenan nestas augas. Con respecto aos descartes, o presidente aboga pola aplicación de medidas progresivas e a realización de estudos rigorosos en base a cada especie. Feijóo referiuse tamén ao reto da loita contra a contaminación e, sobre todo, contra o plástico. Un compromiso refletido en iniciativas como a recuperación do fondo mariño das Illas Atlánticas. O balance realizado por Portos de Galicia sobre o volume de cargas e descargas nos 3 primeiros trimestres de 2018, nos 122 peiraos de titularidade autonómica, tanto de mercadorías como de peixe fresco, deron unha cifra total de 1,3 millóns de toneladas, o que supón en termos netos un incremento de 73.000 toneladas respecto ao balance do mesmo período en 2017, e un incremento porcentual do 6%. Do 1 de xaneiro ao 30 de setembro, os movementos de mercadorías máis importantes correspondéronse por esta orde aos portos de Cariño, con 460.000 toneladas, Ribadeo 376.000 e Brens en C con 280.000. Durante este período hai que destacar tamén o incremento porcentual dos tráficos en peiraos como o de Ribeira, que medra un 13% con respecto ao mesmo período do ano anterior. No que se refire ás principais mercadorías descargadas, destaca o mineral de ferro sen aglomerar para o Porto de Cariño, con máis de 423.000 toneladas, ou a pasta de madeira en Ribeira con 292.000. En canto á facturación, Portos pechou este terceiro trimestre cunha recadación que se sitúa nos 12,5 millóns de euros, unha cantidade que supón un índice de cumprimento de previsións do 75%, cando se levan cumprido únicamente 3/4 partes do ano. Estas cantidades permiten unha maior reversión dos investimentos na mellora dos servizos e tamén nas propias infraestruturas portuarias. Muros volve a liderar o ranking de tránsitos portuarios na provincia da Coruña ao longo deste verán. O Porto Deportivo Muradán rexistrou preto de 1.000 embarcacións en tránsito, seguido da Pobra, con algo máis de 500, e Muxía, con 483. O volume de negocio en toda a provincia, con máis de 3.200 embarcacións, rolda o 1 millón de euros. O litoral coruñés consolida así a súa posición a nivel autonómico, cun importante ascenso que se ven mantendo nos últimos anos. En canto aos fluxos de navegantes, destaca a forte suba experimentada en setembro, que duplica os tránsitos en toda Galicia con respecto ao pasado ano. En total, a comunidade recibiu preto das 7.600 embarcacións ao longo do pasado verán. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.